usar as verbas do libro para falar de non esquecemento e xa de paso para falar tamén do autor, porque falar de non esquecemento é falar de Luis Bará, porque o libro é como a él, o libro ten moitas cousas que ten él. Por exemplo, un libro moi comprometido co tempo que nos tocou vivir, con esta sociedade que algúns denominan democracia, que eu cada vez teño máis claro que non o é todavía. E tamén é un libro, é un autor moi comprometido, como dicía Lois, co un compromiso fondo total coa memoria. Foi no sempre, dentro de todas as súas responsabilidades políticas, e sigue sendo tamén este libro, non? E así, di o autor nun dos parágrafos: verdade, xustiza, reparación seguen sendo os lemas que nos moven, porque non se pode construir unha democracia digna de tal nome desde o silencio e o esquecemento de quen máis loitou, de quen máis sufriu. A defensa dos seus ideais é un deber ético e político inaprazable. E, sobre todo, loitar cada día para construir unha sociedade e un país verdadeiramente xustos, completamente libre, como eles e elas querían. No que, ademais, como tamén dixo Lois, destina a totalidade dos beneficios do libro, cada céntimo, a facer realidade, efectivamente, no entorno do cárcere de Figueirido, o Bosque da Memoria. O cárcere de Figueirido, ese entorno que é símbolo non só da represión, senón tamén da solidariedade, representada sobre todo polas mulleres da contorna. Porque, igual que o autor, este libro non esquecemento tamén é un libro moi feminista, no que as mulleres teñen unha gran relevancia como protagonistas, e aquí tendes unha mostra, di: debaixo de cada historia individual da represión hai dúcias de vidas anuladas, silenciadas, soterradas no amargo silencio da historia oficial e nas catacumbas da memoria. Son vidas dignas, amargas e heroicas, as máis das veces de nais, de irmás, de compañeiras, de viúvas, mulleres encarceradas, rapadas, humilladas, violadas, enterradas nos espesos muros de silencio do franquismo. Moitas negáronse a falar, conviviron coa dor e coa culpa, aturaron a persecución e a infamia. Algúnas perdéronse para sempre nas néboas da loucura, mas case todas se negaron a esquecer os crimes e os nomes dos asasinos. Gardaron como un tesouro a memoria dos seus. Ese acto de resistencia é unha victoria, cruel e amarga, contra o esquecemento. A infamia dos vencedores é a victoria dos vencidos. Pero tamén fala das mulleres non só como protagonistas, sino como narradoras, como transmisoras que foran da historia, como el mesmo recoñece noutro parágrafo, di: para escribir tecín os fíos das fontes orais, fíxeno coas voces de mulleres que me abriron as portas das casas, das súas casas, da súa dor, do seu orgullo, para contarme unha historia que permanecía soterrada baixo décadas de silencio e de amargura. Moitas veces tiven a sensación de que levaban case 80 anos agardando que alguén chamase na porta e comezase a facer preguntas. Foi doloroso, mas tamén gozoso e reconfortante, para elas e para min, porque esa tamén é unha das funcións da memoria histórica e deste libro: construir un fogar cálido para as familias das víctimas, acabar de facer o do, axudar a curar as feridas levantando a pesada lousa do silencio social e oficial. Este libro, ademais, é un libro cercano e emotivo onde o autor conta: miro debaixo da pel da aldea e atopo dúcias de persoas invisibles que enchen o grande libro do esquecemento. Procuros na memoria fría dos registros civis e dos arquivos militares, onde pon condenado a morte por rebelión militar, eu digo, vilmente asesinado polos militares rebeldes. Onde está escrito, condenados a prisión por auxilio a rebelión, eu poño, perseguidos, torturados e encarcerados por defender a legalidade republicana. Onde reza, detidas por axudar aos rebeldes, eu escribo, rapadas, humilladas, aldraxadas e torturadas por seren valentes e solidarias. É un libro, tamén como autor combativo, onde se di: a dictadura impuxo o terror, aniquilou os avances sociais, decretou a barbarie, a cacería humana, o silencio das cunetas e dos cemiterios, das tumbas anónimas. Despois do asasinato e o cárcere, veu unha nova condena: as ameazas, as multas, os insultos, os castigos, o intento de aniquilamento público. As familias dos rojos foron sinaladas co dedo e sometidas durante anos a unha persecución implacable que deixou fondas cicatrices físicas e psicolóxicas, mentre os prohomes do réxime amasaban fortunas e recibían honores, as familias dos vencidos brillaban a fame e convivían diariamente co medo e co amargura. É un libro solidario
onde conta que despois de todo iso veu o esquecemento, unha injustiza secada tan grande como a propia represión. Invocando palabras tan honorables como concordia e reconciliación, prohibiron lembrar as víctimas, honralas, pronunciar os seus nomes. Mentre os mortos seguían nas cunetas e os crímenes en castigo, a memoria franquista campaba e campa nas paredes das igrexas, nos rótulos das rúas, na administración e no goberno. Mais o pasado sempre volve teimoso, rebelde, abrolla vizoso nas voces das familias, nunha corrente de memoria orgullosa que non acepta pactos de silencio, que renega do olvido e da culpa e que nos convoca a tarefa colectiva de coñecer a historia, de pronunciar solemnemente os nomes das víctimas, de escribilos con letras de ouro no devir da nosa historia. Non de esquecemento un libro humano, un libro honesto, no que o autor ispe a súa alma e conta a súa historia, a súa aposta pola memoria que ven sendo unha constante da súa trayectoria, tanto política como persoal, e por iso foi a casa de Eugenia, como el conta, na procura das páxinas do libro do esquecemento, e tiven a sensación, conta, de que levaba décadas agardando ese momento. Levaba décadas esperando falar do que lle pasara ao seu pai, que tocaba clarinete na banda de Ponte Sampaio e bailaba que daba gusto velo. Levaba décadas chorando en silencio unha ausencia que non parara de medrar desde o día que foi ao Lazareto de San Simón visitalo e nunca máis se volveu ver. Desde o día de xullo de 36 que os falanxistas se foron buscar a casa do Outeiro. El díxolle a peregrina que lle deixaba 3 pesos para mercar erva, para a semente e un vestido vermello para a nena. Un vestido prohibido, como as vaguas, como as flores, despois daquel verán de sangue nas cunetas. En marzo de 2014, o colectivo Regaduxa, ao que Luís pertence, organizou unha homenaxe ás víctimas do franquismo no concello de Vilaboa e ali estaba ela, Eugenia Rei Acuña, chorando vaguas de emoción e orgullo polo pai asesinado, polo pai soterrado nunha tumba anónima, polo pai enterrado no silencio da historia. O 26 de abril de 2015, antonte, Eugenia acompañou na presentación da inscripción de homenaxe ás víctimas do terror franquista de Vilaboa, no Peirao de Deilán, en Santa Cristina de Cobres, no Peirao no que foi obrigado a realizar traballos forzados seu pai, Eligio Rei, con centos de presos na illa. Que lle vai explicar a Eugenia a negativa de Portos de Galiza a permitir esta homenaxe sinxela e sentida nas xentes de Vilaboa? O sábado 3 de outubro de 2015, tamén antonte, voltamos a ese Peirao para acabar co silencio que fora condenado Eligio, para limpar as vaguas de soidade e de dor de Eugenia, para compartir o seu orgullo de filla dun republicano, dun home de ben, humilde e honrado, para que a luz da memoria dos homes e mulleres de Vilaboa que loitaron pola democracia e a liberdade venza definitivamente o esquecemento e para acabar para sempre coa insensibilidade dos que aínda hoxe pretenden administrar o pasado e gobernar sobre os sentimentos das persoas. En definitiva, para rematar, non de esquecemento é o espello da alma de Luís Bará, que penso que é o mellor que se pode dicir dun libro que non engana, que é honesto, que está cheo da alma do seu autor, un home bo, con que en Galiza segue acrecentando unha impagable débeda de memoria, e tamén eu seguirei sempre en débeda por deixarme facer con ele esta senda de procura da verdade. Moitas grazas.